porque eu non lembro ali posto, lembro aquí, a verdade que é bastante espectacular. Sabes que somos o... Eu pensando na 3, 4, 5 anos, e é cómodo para traballar. Si queres... Xa te un numerato de... tantos trebellos, non? E, bueno, é unha cousa... Está ben aproveitado, pero... Efectivamente. Cómoda, moitas cousas distintas. Teraníamos xa mirando para a porta de fora e ele está mirando para... Bueno, nada, hasta coñecerte, porque xa estamos a contar seguro que melloramos. Amigo e algo máis que amigo. Además venía por 30 minutos y 8 horas. Yo empecé a escribir y rollos de papel higiénico, rollos de papel libros. Bueno, eu creo que o Partido Socialista está nun ciclo político moi importante, traballando nunha nova etapa que iniciou o goberno de Pedro Sánchez, que nos está colocando na mellor situación política para encarar as próximas eleccións xerais, municipais e autonómicas, e ademais temos un traballo que se está facendo nos distintos concellos de Galicia. En cada agrupación os responsables orgánicos poden dar conta polo miúdo do que están facendo en cada componente local, e a min como dirixente da organización a nivel galego que me corresponde impulsar o partido en Galicia e, dende logo, darlle apoio en cada un dos concellos para ter o mellor proxecto de futuro para cada cidadán, e tamén no caso de Santiago de Compostela para ter un proxecto de cidade que poida ser un proxecto que permita dar maior calidade de vida aos veciñas e aos veciños, un proxecto con contido, con propostas, cunha estrutura plantexada para o conxunto da cidade, para transformar e avanzar na dinamización da cidade, e tamén para darlle a este concello toda unha folla de ruta de cara ao futuro que posibilite un Santiago próspero, un Santiago de benestar e un Santiago o máis saudable para a súa veciñanza. O partido está aplicando os nosos procedementos e procesos en liña co que está establecido, co habitual. Eu entendo que o resto das forzas políticas están preocupados. O Partido Popular e as Mareas non fan máis que preguntar cando imos os socialistas a poñer os nosos candidatos. Pois que nós imos marcar os nosos tempos. Ímolo facer presentando as mellores candidaturas coa idea de correxir o déficit de xestión que teñen as Mareas ali onde gobernan, e tamén coa convicción de que o PP non é futuro para nada. O Partido Popular solamente goberna en unha das 7 cidades galegas, en Ourense, e non foi capaz de aprobar ningún sós orzamentos en 4 anos. Polo tanto, temos que ser os socialistas os que fagamos, nós temos o noso regulamento para elexir os nosos candidatos, o imos a aplicar escrupulosamente, e os tempos están ao caer. Agora, na estación de outono, imos a enfocar os procesos de municipais, pero o que me gusta ver é que os outros están moi preocupados polo que imos a facer. Pois que teñan a tranquilidade necesaria, porque nós imos a marcar pouco a pouco os nosos pasos, serán pasos de acertos, pasos que ás veces non son os que máis están sendo esperados, porque ás veces hai que tamén marcar a folla de ruta propia. O fixemos en España con Pedro Sánchez, rompimos o que se esperaba e acertamos. En Galicia temos que marcar os nosos tempos. É dicir, o que lle digo ás veciñas e os veciños da cidade de Santiago de Compostela é que nós imos a facer o mellor posible para que eles poidan votar unha candidatura que permita paliar e rectificar os erros que hai na política municipal actual e o desastre que supuxo o PP. A Santiago lle iba ben cando había gobernos socialistas e lle vai peor cando gobernan outros.